A Secretaría Xeral para o Deporte reparte 218.000 euros entre 64 entidades deportivas do Barbanza para o desenvolvemento das súas actividades. As achegas servirán para apoiar o funcionamento destas organizacións e favorecer a participación dos clubes en ligas ou campeonatos oficiais, ademais de contribuir á promoción do deporte de base e para a compra de material. O delegado da Xunta na Coruña, Ovidio Rodeiro, informou das resolucións da Secretaría Xeral para o Deporte que se destinan aos clubes deportivos do Barbanza para que poidan desenvolver as súas actividades, participar en competicións e renovar o seu material deportivo. Neste senso, apuntou que os clubes do Barbanza recibirán máis de 218.000 euros en axudas para o desenvolvemento das súas actividades achegas destinadas a clubs deportivos, sociedades anónimas deportivas e agrupacións escolares. En total, 64 organizacións deportivas da comarca pertencentes ás máis variadas disciplinas. O representante do goberno recalcou que o objetivo destas achegas é a de apoiar as actividades e a participación dos clubs en ligas ou campeonatos oficiais de ámbito galego, estatal ou internacional, así como tamén facilitar o material necesario para que poiden desenvolver as súas actividades. O delegado territorial tamén apuntou que todas estas entidades deben conxugar o seu traballo de forma complementaria para consolidar todos os itinerarios do deporte, dende a formación base, pasando pola competición, ata o alto rendimento deportivo.